Moi boa noitiña, unha semaniña máis temos a nosa tertulia de Peñas. Un pracer inmenso recibir connosco a Dula da Peña Brogán. Que tal, como estás, Dula? Moi ben, boas noites. David, moi boa noitiña, como estás, Broñáns? Hola, muy buenas, ¿qué tal a todos? Alex, xa remataría, entendo, a resaca Peña en Brogados, moi boas. Sí, moi boas. A emocional aínda queda, pero a física sí. Pero as maniotas, como andan? Ben, eso é ben. Foi un día tremendo, non? O pasado sábado. Tanto a Hermandade de Peñas como posteriormente o partido e o post-partido. Sí. A verdad que foi un día espectacular, foi deses días onde agradeces estar metido nunha peña e vivir o ambiente de baloncesto desde dentro, desde primeira hora, e sobre todo xuntarse con tan boa xente como é a peña Irucoa de Bilbao e todas as peñas do Breo, porque estivemos todas as peñas do Breo no 3x3, estivo espectacular. Despois a previa, o partido, o pospartido, todo. Foi un día dos que fan baloncesto, dos que fan amizade, polo que merece este mundillo. Pois antes de comenzar ca previa desta xornada, se vos parece, falamos un pouquiño do que foi o partido contra o Bilbao Basket, a importancia da victoria e tamén a falta de confirmación a posible, máis que posible, non? Lesión de Toni Nakis, que o pasado martes tiñamos no programa Noso Basket. Dula. Pois bueno, o partido empezou con unha darea e despois, pois bueno, dímolo tornado a unha de cal gracias ao traballo defensivo e buscar un pouquiño os huecos no ataque, dar eses trapás, ver donde había posibilidades de facer daño e, bueno, a nosa pintura parece que tomou un pouco de dinamismo, aínda que non tiña a potencia da de Bilbao. E, bueno, puidemos disfrutar dun partido bastante interesante. Toni Nakic, pois, bueno, sabemos o que dixo o club, que de principio é un esguince, non se sabe de que, nin como, nin cuánto. Esperemos que non seña nada e poidamos contar con el o máis rápido posible. Imos hoxe deste modo, se vos parece, Dula, David e Alex, e deixámolo de último. Pero Alex xa falou, bueno, do partido penso que máis ou menos xa está todo comentado, non? Por todos os medios, por todos os lados, a nosa opinión un pouco vai en consonancia, penso, non? Así que decía outro día o noso querido amigo Toni Nakic que, bueno, hoxe deunos o susto, ya non sexa nada, como di Dula, que no descanso falaron entre eles e había que mover máis o balón, non? Para ir xerando esas ventaxas. Falábamos a semana pasada de eso, de que era importante apretar o Q, de defender forte e logo circular ben o balón para xerar esas ventaxas. E foi un pouco o reflexo do outro día, non se conseguiu na primeira parte e logo, pois, na segunda, vense xa bueno, pois por ese cambio de chip despois do vestuario, porque as cousas ao longo do partido pois van saindo, porque vas buscando eso que queres facer, pois conseguiuse. Así que, nada, unha victoria, a verdad que penso que nos deu moita felicidade a todos, e o de Toni, pois o Gallá non sexa nada e o recuperemos pronto. Pois, a ver, un pouco do partido foi claramente de dúas partes. A primeira co equipo bastante desquiciado ca arbitraxe, que non sei, a min non me gustou nada, absolutamente nada, e sobre todo polas formas do árbitro principal, si que lle sobraron. O equipo mentalmente foise do partido polo arbitraxe, tamén axudou a quentar o Pazo, que para min o do outro día foi unha vitoria de Pazo, pero para min quero dar tres claves para min de por que o Brón acabou gañando. Polo entrenador, pola calma que transmitiu o adestrador durante todo o encontro e como dirixiu o equipo. Está a verdade que o rendemento de Casimiro está sendo espectacular, está dando un clinic. Despois, ter un base que ben se vive o baloncesto cando tes un base, como é Dominic Mabra, e como dixen na previa que non esperaba un gran partido de Saco, pois Jordan Saco para min foi chave
no partido e precisamente os malos minutos do Breogán víronse cando o Saco non estivo en pista. Sufriuse moito sen el, agora mesmo un xogador clave po equipo, xa non tanto igual polos números que colle no rebote, pero o traballo que fai no rebote, pechando o rebote, tocando balós, é clave, e a nivel defensivo é un puntal. E é a única anotación interior que temos a día de hoxe en canto os cinco, non? Entón, para min eses 3 puntos son chaves. Despois, en canto de Nakis, pois a ver cales son os resultados que saen mañá, esperemos que sexa o menos posible, porque a verdad é un xogador chave para nós en canto a apertura de pista, e que o Breo cando Nakis está ben é máis breu que cando non está Nakis. Queres facer algún comentario sobre os contidos da entrevista que tivemos con Toni? Hombre, eu sempre digo, non, José Luis, que é un luxo o que faz no sentido de achegarnos, non, a figuras pois como Toni ou como tantas que vimos ata agora. Eu a verdad que goceino moito, bueno, pois por ver ou por coñecer como é un deportista dos nosos, do clube, do cercano, a verdad que a min eso agrade moito, non? Sobre todo, pois, saber eso, que tes aí un rapaz que, aparte que transmite moi majo, non? É un rapaz aí bastante tal e que opina sobre todo de xeito aberto, non? Porque contounos moitas cousas de feito, non? E deunos moita información desa que nos gusta a todos un pouco, non? Pois a situación de Kuno, pois algún comentario que outro, non? De que facían cábalas Momirov e el, pois tamén é gracioso, non? Ao final enseñarnos a lección de que non hai que votar contas, que eles tamén dende dentro votan contas, que é o que hai que ir partido a partido, non? Pois eu penso que estivo moi ameno e a verdad que penso que Toni, aparte de que as preguntas que fixestedes foron boas, non? Toni deu bastante, non, na entrevista, así que chapó. Sí, a ver, foi un xogador que non, como digo eu, non rechazou entrar ás preguntas. Non a típica frase de pasar con pés de plomo, sino contestounas como realmente nos gusta aos aficionados oír as realidades que moitas veces non sabemos como son. Para min é que sobre todo foi unha charla de baloncesto puro, non? A min gustoume moito sobre todo a primeira parte de como foron os seus comezos e como era a formación en Croacia neses primeiros anos, pareceume moi interesante e despois demostrou un pouco que o que se ve, non? Que é un rapaz moi aberto, moi majo e que ademais non escorreu ningunha pregunta e foi, penso que moi claro nas contestacións que deu, así que para min de chapó tanto pola súa parte como pola parte vosa, que a entrevista a verdade que estivo moi ben feita. Pois, se vos parece, imos a falar xa do Tourmalet, que máis podemos decir por aí? O Angliru, os lagos de Covadonga, veñen por lo menos 3 etapas complexas, antes e despois de... Vale tamén. Antes e despois das xanelas, das ventanas, non? Lenovo Tenerife primeiro, logo ven Unicaja Málaga e logo o Barça. Eso va a estar ben, non hai queixa. Dula, cal é o teu estudio, os teus parámetros para o partido contra Tenerife? A ver, para min Tenerife era o máis ganable dos 3 partidos. Que pasa? Vindo o que nos está sucedendo, que estamos sin terceiro pívot, o segundo ala pívot está, de momento vamos a deixar lesionado, non sabemos como. O alero tamén o temos tocado, tamén de baixa Ranitovic, e que chegamos collidos entre alfileres. Os que están son moi capaces, pero veixo un partido moi complicado pola limitación de efectivos. Porque o baloncesto doxe necesitas xogar entre 10 e 12 xogadores continuamente, porque senón non das aguantado estes ritmos. E, bueno, creo que iremos á isla. Vamos con 10 puntos de desventaxa, que é o que supón o vuelo, pero creo que vamos estar combativos polo menos hasta o final do partido. Pois dúas anotacións.
como chegamos ao partido de Gran Canaria, acordadevos, co difícil que é ganar en Canarias, pero como chegamos e como saímos. Pois a mellor é igual, a segunda anotación é recordar o que dixo tamén Toni, iba a decir Kukoc, Toni Nakic, que hai que aproveitar, non? Que están relaxados e que as maus están máis soltas. Así que xuntade esos dous parámetros e a miña quiniela xa sabedes. Despois iremos con ela, co que é a propia xornada, que tomaremos nota unha vez máis. Esta vez, se vos parece, tocaralle a David tomar nota do que hai. Imos, Alex. A ver, partido moi complicado porque o que falamos todas as semanas aquí é Tenerife con o seu xogo clásico encima en Canarias, é un partido de máxima dificultade, pero nos últimos anos, a pesar de que perdimos ali a maior parte das veces, é un partido onde normalmente solemos competir bastante ben en Tenerife, soe ser un partido bastante competido, e tal como está agora mesmo o equipo, non descarta absolutamente nada. Sí que volve a ser un pouco ese tipo de partidos onde tes moito que gañar, pouco que perder a priori, porque os deberes os fixeches, que eso é moi importante, facer os deberes cando tocan, e nada, disfrutar, pelexar e dar o máximo que se poida no encontro e podelo competir e podes estar en partido perfectamente, igual que estiveches en Baskonia, igual que gañaches en Gran Canaria ou igual que ganaches en Andorra, así que confianza plena no equipo e a pelexar. Falabas de confianza, pois falando de confianza, imos ca xornada e ca nosa porra, imos con moita confianza. Dula, comenzamos ás 6 da tarde, como sempre, neste caso, co partido Casa de Mon Zaragoza, UCAM Murcia. Eu levo dicindo toda a temporada que Casa de Mon é un equipo a largo plazo, vai recuperando mobilidade, creo que na casa Murcia vai pagar os platos rotos. Vitoria local. Vale. Pois non vou dar moitas xustificacións porque pareceme destes partidos tamén que son complexos, non de concluir. Pero eu sí que aquí vou arriscar por unha victoria visitante. Impulsivo, instintivo, nada máis. A ver, sorprendentemente agora mesmo son dous equipos en recomposición, por así decirlo. Por unha parte tes Zaragoza con todo o lío de Bango, que un día parece que se va, outro día que se queda, outro que se va, non se sabe moi ben onde está. Despois a moi importante volta de Duljevic. Murcia que está refacendo por completo o equipo agora mesmo. Entón, é un partido bastante disputado, pero eu aposto pola vitoria local de Zaragoza. Á mesma hora temos tamén o Covirán Granada, o Lliño co partido, Covirán Granada, Vázquez Girona. A racha de Girona está sendo espectacular. Eu para min é un 2 fácil. Pois eu hoxe debe estar por levar a contraria. É certo que Girona ten unha moi boa racha, que o traballo que está facendo Moncho é bárbaro, pero Granada, cando ten que apretar e máis xogando na casa, rasca. Así que, bueno, estalle costando moito, levan unha temporada un pouco dura, pero eu penso que o van gañar. Partido complexo. Granada necesita gañarse ou si para non verse descolgado, senón ponse en problemas moi graves. Pero Girona está en unha racha boa. A cabeza dime Girona, pero penso, non sei, teño a sensación de que Granada vai dar a sorpresa e vai gañar Granada. Toma nota aí, David, que isto, senón, despois dan marcha atrás. Continuamos na xornada do sábado, ás 20:45, o primeiro dos partidos é o Moraván Andorra, con novo entrenador, como xa sabemos, contra Valencia Basket. Este ano, Valencia sempre favorito. Non hai moito máis que dicir.
Pois nada, sí, eu tamén penso o mesmo que nesta non teño dúbida, aposto por Valencia. Xa sabemos que xogando na casa e un equipo como Andorra, pois agora un pouco con ese novo impulso, pois tamén pode dar a sorpresa, pero bueno, o normal é pensar que vai gañar Valencia. Valencia fácil. Pois continuamos entón a xornada para rematar o que é o sábado, aquí cerquiña, perto de nós. Lema Coruña, Gran Canaria. A ver, por potencial de equipo, dinámicas, eu diría Canarias, pero bueno, eu sigo repetindo a filosofía de toda a temporada, que donde están os gallegos hai que apoialos, Vitoria de Leima. Como é unha porra, non deixa de ser unha porra, os sentimentos quedan un pouco atrás, salvo, xa sabedes cando, non? Pero non, eu penso que vai gañar o Gran Canaria aínda que me doa. Eu opino como a David. Ao final, Coruña estamos vendo que se lle está facendo grande a Liga. Non, que me recorda moito o Brogan da tempada de Norel. Coruña está me recordando moito o Brogan da tempada de Norel, de non saber onde está. E Gran Canaria é un equipazo, así que eu vexo victoria fácil de Granca. E con novo base o Granca tamén para este partido. Vale. Xa empezamos o domingo con o equipo de Dula, xa non sei se preguntarlle, Unicaja contra Baskonia. Vitoria de Unicaja. Esa teño a clara, Baskonia regular, Unicaja con Valencia son os dous equipos que mellor xogos están facendo este ano. Resposta fácil. Pois toca lamber feridas, non da xornada pasada, así que eu tamén penso que Unicaja gaña. Victoria de Unicaja, fácil. Chegamos ao partido do Breo. La Laguna Tenerife, 1 da tarde contra o Río Brogan. Aí o Breo vai dar a campanada, vai facer a súa breoganada que lle fai falta, porque despois veñen uns partidos moi complejos, 1-2. Pois como é difícil gañar nas islas, pois vamos facer o difícil, vamos gañar nas islas. Pois aquí vou tirar polo corazón e por que non pola sorpresa o vexo Broganada, gaño Brogan. Pois xa pola tarde, Surne Bilbao Basque, que hoxe tivo un momento complexo con un lóstrego no seu avión contra Iopos Lleida. Partido complejo por ambos los dos lados. Aí a necesidade apremia. Bilbao na casa suele ser fiable, entonces vou me quedar con un 1. Bilbao, sin dudar. Os amigos de Bilbao. Pois ás 5 da tarde tamén, na mesma hora, derbi catalán, Barça, Baxi Manresa. Xogando na casa, Barcelona. Ainda que Manresa está bastante fiable, pero bueno. Eu tamén non agardo sorpresa, a que victoria do Barça. Pois vou seguir as miñas tácticas de Euroliga, equipo de Euroliga que xoga os xoves, é favorito en Endesa, sobre todo xogando o domingo, así que victoria do Barça. O domingo vai calcadiño uns con outros, eh? E para rematar a xornada, Real Madrid, Juventude Badalona. O Madrid na casa é fiable, ainda que Juventude é dos equipos que me simpatizan, victoria madridista. Ai, sorprendícheme, iba a decir eu, Juventud fixo, pero non. No. Bueno, a min tamén cóstame ver unha derrota do Madrid. E tes o fondo blanco aí na pantalla, tes sí, o fondo pero blanco, claro. Xa. Se non sabedes, son antimadridista e antibarcelonista, o sea que tédelo claro, o sea que non hai fallo, o fondo blanco é circunstancial. Alex. Victoria do Madrid, non sei se o dixe. Sí, Alex. Victoria do Madrid. Temos xa posto no teu caso, Alex, non había que preguntar. David, quedou clariño, non? Aí as apostas para esta semana. Sí, bueno, gañarei eu como sempre, pero bueno, hai que xogar, sei non. Antes de rematar, podemos falar, Alex, de que estás creando algo moi bonito para finales do mes de marzo, non?
Sí, bueno, estáse creando algo moi bonito que vai a ser un novo E, Interpeñas, e que será pero, a primeira vez que pase. bueno, será o segundo, pero con un formato diferente. Exactamente, con todas as Eh, peñas unidas aí, que son máis que antes, claro. sí, sí. Pero, bueno, agora mesmo ainda estamos nunha fase moi inicial, co cal ainda estamos cerrando detalles de como vai a ser o día completo e nada, nas seguintes semanas iremos informando xa máis detalladamente, pero sí que anunciar que po mes de marzo vai haber Interpeñas. Amplio un pouquiño. A finales do mes de marzo, por mor do último partido dese mes do Brogan a casa, vai haber unha xuntanza de peñas e decir que teñades moi boa noite todos. Gracias por estar aí e vémonos a semana que ven e xa veremos como vai o tema da porra. Que gaño o Breo. Dula, unha apertiña grande. David, como sempre, un abraciño. E Alex, vémonos por Lugo e tamén unha aperta grande. Unha aperta, Apertas. forza Aperta. Forza Breo. Forza Breo.